Os familiares de persoas que necesitan atención psicolóxica na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés denuncian a situación de abandono na que se atopan. Unha das persoas que se atreve a falar do caso é María Jesús Rodilla, unha veciña de Caldas cuxo familiar necesita atención psicolóxica. Tras meses asistindo cada 15 días á unidade de prevención de suicidios, repentinamente a área sanitaria pechou o servizo, derivando a larga lista de pacientes á unidade do servizo mental dos ambulatorios e retrasando as citas ata varios meses. Desde o meu punto de vista é algo moi grave, porque nos derivan outra vez á unidade de saúde mental de Vilagarcía. É dicir, se poñen ese servizo é porque eso xa está cheo. Vale? O servizo de saúde mental de Vilagarcía está desbordado, con citas de 7 meses, 6 meses para a seguinte cita consecutiva. Co cal, si o seu tratamento iba ben aí, por que o quitan? O pasado ano, 307 persoas suicidáronse en Galicia. As familias piden máis investimentos para atención psicolóxica nos propios ambulatorios, xa que a prevención é vital para evitar os intentos de suicidio. Ese rescate ten que ser con anterioridade, porque esas cifras poderíanse multiplicar. E cando esas cifras son reais, significa que hai moitos intentos antes. E ese proceso é bastante máis longo do que parece. Desta denuncia fíxose eco o BNG, que levará enmendas ao Parlamento exixindo a Xunta máis investimentos en atención psicolóxica e a recuperación na área sanitaria de Pontevedra e Salnés da Unidade de Prevención de Suicidios. Que presente un informe sobre esa situación e as listas de espera que hai na área sanitaria, que repoña de inmediato esa unidade de atención ao suicidio, cando menos nas mesmas características que era insuficiente, pero como mínimo esa unidade que se repoña de inmediato, que se aumenten os recursos de persoal e materiais nas unidades da área sanitaria que son insuficientes, e a mostra é esas derivacións hacia os CINS, que se incremente nestes orzamentos que están en trámite neste momento no Parlamento Galego, os orzamentos da Xunta para o ano 2022, como mínimo 21 millóns de euros a partida destinada a atención á saúde mental. Dende a formación sinalan a súa preocupación polo aumento de persoas que necesitan atención psicolóxica, alertando da gravidade da situación entre a xente máis moza. As familias sinalan que a atención psicolóxica primaria é vital para que as persoas que necesiten axuda se recuperen o antes posible.